Hola, Boas, ¿qué tal? Yo soy Quique. Yo soy Carlos, formamos polo Correo do Vento. Polo Correo do Vento dedicámonos a facer libros, a facer debuxos, a contar historias, a facer murais. E ximos contar unha historia dun autor que temos moitísimo amor hacia él, que se chama Alfonso Daniel Manuel Rodríguez Castelao, chámanlle Castelao. Hai moitos cadros e moitas obras del no Museo de Pontevedra e no noso museo que nós tanto queremos. E hoxe imos falar dela parte dunha obra que fixo el, que é un relato curtiño que se chama O Panchito. E nos, a partir del, fixemos un conto. Para Castelao fixo Carlos un debuxo. A ver, podría ser este de aquí, que sai no noso libro. A ver se ve ben. Este de aquí. Bueno, para nós, o Panchito é un pingüín. Un pingüín, claro que era o nome que tiña, Panchito, pingüín que vivía en Pontevedra. E digo eu, hai pingüíns en Pontevedra? Non, era o único pingüín que vivía en Pontevedra. Aquel pingüín pasaba o moi ben, tocaba a gaita, hai que dicilo, xogaba o balonmán, eu que sei de... Penso que era extremo dereito, sabe mellor Carlos, pero eu penso que extremo dereito, tiña moitos amigos e amigas, pero el quería ir onde viven os pingüíns. Onde viven os pingüíns? No polo xusto. O de abaixo como é? No, abaixo así visto polo mapa. Polo sur, tede razón. E el quería ir ao polo sur, e un día chegou un barco, o peirao de Pontevedra, que tiña por nome Polo Sur. E el que pensou que aquel barco iba a ir ao polo que... Sur era o nome que tiña o barco. El meteuse no barco nas agochadas. Porque pensaba que no polo sur iba a ser moi feliz ali, porque había máis pingüíns. Meteuse nas agochadas do barco como un polizón. O barco saíu. O peirao fixo como fan os barcos. Como fan os barcos, a serie dos barcos? Como fai? Non, máis forte, como fai? Non, moito máis forte, como fai? O barco partiu, ele estaba agochado. Pola noite iba á cociña do barco a que? A comer, tede razón. Como comía? E que podería comer? Sovas, tede razón. Piardas, tamén tede razón. Pescada, tamén tede razón. Bueno, tamén gustaballe moito o churrasco. Dunha cousa que hai que dicila. Tamén, cousa un pouco estrana, pero é certo, aquel pingüín de Pontevedra. Ele estaba agochado polo día. Pola noite iba á cociña e que facía? Como comía? Pero houve alguén que comezou a estar anoxado. Sabedes quen era? O Romoilón. Cociñeiro do barco, que un día fixo unha tostilla enorme con ovos da casa e chegou Panchito pola noite o pingüín de Pontevedra que fixo. Comeu na que? Toda. Cociñeiro puro casa anoxado. Como é cara de anoxado? A ver todo o mundo. Non, máis anoxado. Non, tremendamente anoxado. Tarde moi anoxado. E alguén que me venga a comer a comida. Quedouse agochado ali detrás dunha neveira que había ali no barco. Cando iba no medio do mar, o barco. Chegou Panchito ás 2 da mañá a comer. Como comía Panchito? Había ali, hai que dicilo, unha empanada de xoubas que estaba riquísima. Como comía Panchito? E xusto cando iba... Di, ¡alto aí! Colleuno por aquí. Chamou a toda a tripulación. Preguntáronlle que estaba ali. El dixo que estaba ali porque pensaba que aquel barco iba a ir ao polo que sur. Dixéronlle que na aquel barco non iba a ir ao polo sur. E que se tiña que quedar naquel barco, tiña que traballar. Pero non traballar no barco. Sino traballar na cociña. E primeiro limpando que? Os platos. Logo tamén limpaba os que? As culleres. Limpando tamén o que? Os coitelos. Limpando tamén que todas as potas que había por ali. E logo puxeron a limpar a cuberta, deron un cepillo e puxeron a limpar todo. A Panchito, que o cociñeiro, hai que dicilo, o cociñeiro chamábase Gregorio. Gregorio era un home que era da Moureira, do barrio da Moureira de Pontevedra, un home que estivera de cociñeiro por, bueno, polos 7 mares do mundo, un home cos bigotes moi longos, e un home que era moi
Bueno, ao principio non parecía moi simpático, pero logo era moi simpático. Panchito e Gregorio fixeron os amigos. Estaban sempre traballando ali na cociña. Foron, pararon nunha cidade que se chama, non me sae agora, que tamén estivo Castelao, unha cidade que ten unha estatua que está así, xusto, Nova York, estiveron en Nova York, a Panchito primeiro, bueno, pois quedou ali moi contento con Gregorio, e logo estiveron en Cuba, tamén logo pasaron pola Argentina, por Buenos Aires, en Buenos Aires estiveron ali con outros exiliados, exiliadas galegas, con Rafael Dieste, estivo con Lorenzo Varela, coa pintora Maruja Mallo, con Luis Seoane, por certo, Seoane, Maruja Mallo, hai cadros no Museo de Pontevedra, que temos que ir ver logo cando abra o museo e que ir ver onde están eses cadros tamén. E ali Panchito e Gregorio fixeronse colegas, foron coñecer a toda esta xente. Logo de deixar Buenos Aires, dixeronlle unha cousa, que iban ir ao polo que? Sur. E Panchito quedou moi que? Feliz, non máis feliz como é. Non máis feliz ainda. E foron indo cara ao polo sur e digo, no polo sur fai frío ou fai calor? Frío, tedes razón. Como faremos cando temos frío? Frío ou moito frío? Moito frío, como é? Brrr. Moito frío, case morremos de frío. Case morremos de frío, como é? Brrr. E viron un iceberg. Alguén sabe que un iceberg? Un iceberg, un iceberg, é un pedazo de xeo enorme que está no medio do mar. Ali van no barco. Cara, o polo sur, Panchito moi contento, Gregorio, toda a tripulación, 32 homens e mulleres, estaban moi contentos ali. E iban cara ao polo sur, facendo moito frío, cando ao medio da noite, o barco choca contra un iceberg dando un golpe moi grande. Como foi o golpe que levou? Bum! Non máis forte, como foi? Bum! Non máis forte aínda. Bum! Comezas a fundir pouco a pouco. Chaman o servizo de salvamento do polo sur. Vire por nós! Panchito xa estaba nunha lancha de salvamento, o pingüín de Pontevedra. Panchito era este de aquí, hai que entendes. O pingüín xa estaba nunha lancha, moi ben, pero Gregorio, que non nadaba moi ben, como nadaba Gregorio? Xusto naquele intre, achégase por ali un tiburón, cos ollos ben abertos e a boca máis aberta aínda. Cando ve Gregorio, que di, ou no que? Comer. Como tiña aberto o tiburón? Non máis grande aínda. Lanzas a toda velocidade, o Panchito xa estaba na lancha, pero Panchito fai unha cousa, o pingüín pontevedrés, vai salvar ao seu amigo Gregorio. Salta da lancha. E dille, ei galopín, ven por min. O tiburón cambia de dirección coa boca máis aberta e máis anoxado ainda. Como era? Un cara de anoxado, como é? E xa cando tiña aquí os dentes que xa iba a comer o pobre Panchito, Panchito cambia de dirección. Aprendido vendo, xogar ao balonmán. E choca contra o iceberg que había ali o tiburón facéndose dous chichóns enormes. Un aquí e outro aquí. O tiburón O Panchito sube a lancha de salvamento, xa estaba Gregorio, en aquel momento chega un buque do servizo de salvamento do Polo Sur, un buque enorme, suben por unhas cordas que lle puseron ali, tomaron un chocolate ben quente. Aquel buque tiña unha capitana pingüina que se chamaba Tina. E Panchito, o ver a Tina, sabedes, quedou profundamente que namorado. Como lle facía o corazón? Pop, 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 pop. E Tina, o vero Panchito, hai que dicilo, tamén quedou profundamente que namorado. Como lle facía o corazón? Pop, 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 pop. Estaban os dous namorados un do outro, pero non se dicían o outro que estaban que namorados, dáballes vergoña. Cando miraban un lado ao outro, miraban para outro lado. O corazón estoupaba. Ao cabo duns días montaron unha gran festa, porque esperaron a todos os náufragos. E chegaron ali, e xusto nas 12 da noite, está Panchito a unha beira, Tina a outra beira. Panchito xira o pescozo para unha beira, Tina para outra. Xírense as dúas miradas, atópanse. O corazón estoupa. Sabedes que digo o tempo? Pois xustamente que están enamorados un do outro, danse un bico así de amor, que son así. Non sei canto tempo durou aquel bico de amor. Estaban os dous namorados un do outro. Estiveron un tempo ali na polo sur, pero ao cabo de un tempo, Panchito comezou a botar algo de menos. Sabedes que botaba de menos? Xusto, pois botaba de menos
A Gregorio non o botaba de menos porque mandaba cartas, tamén mails, o WhatsApp tamén mandaban. Pero non, botaba de menos, sabedes o que? O de estar ali no Polo Sur, pois botaba de menos Pontevedra. Botaba de menos visitar o noso museo. Botaba de menos pasear pola Illa das Esculturas. Botaba de menos ir por as ruínas de Santo Domingos. Botaba de menos as nosos carballos, as nosos castiñeiros, as nosas rías. E sabedes como remata a historia? Pois convencendo a Tina para que volten a Galicia. Con isto remata este conto para o Museo de Pontevedra. Na cal, ollo, unha cousa que podemos ver é fixarnos ben nunha obra de Castelao que se chama Un Panchito, que nós, para poder facer ese conto, tivemos que ler moito Castelao. E tamén, para visitar o noso museo. Xa sabedes, podedelo visitar de xeito virtual, velo pola pantalla, ou, cando xa remate esta situación de pandemia e confinamento, achegarse ao museo, que é unha maravilla. Un bico enorme a todos e todas. Moi boas, son Carlos Taboada de Polo Correo do Vento e imos facer un pequeno obradoiro vinculado ao noso libro Periplo Atlántico para os amigos e amigas do Museo de Pontevedra. Vai ser moi doado e o resultado vai ser bárbaro. O primeiro que facemos, mirade, é un círculo e outro círculo como se estivese detrás. De acordo? Dentro destes círculos facemos outros círculos co bordo máis groso e un oco baleiro no medio. Non sei se o dixera, pero imos debuxar ao protagonista da historia, que é o pingüín galego que ten saudade de Galicia ao chegar á Antártida, Panchito. Vale. Imos a facer agora un anaco destas como estas porcións cando tomamos unha empanada que queda unha porción individual, facemos, mirade, unha curva primeiro, unha liña que baixa, outra liña que baixa, pero neste caso vai ser o peteiro. De acordo? Panchito é un pingüín galego, pero moi viaxeiro tamén. Entón, imos de facer un pucho para viaxar, para que non lle dé o sol na caluga, nin na cachola. Entón, facemos unha liña así primeiro e unha curva para que teña viseira. E facemos agora, mirade, unha liña que sube e agora unha curva así cara atrás. Bueno, dúas curvas. E outra que finaliza. De acordo? Enriba do sombreiro facemos un borrancho así, outro borrancho así. Tamén dentro do peteiro facemos outro borranchiño. E xa vedes como vai aparecendo o noso protagonista. Imos facer agora, mirade, unha curva así que baixa e outra curva así que baixa dende os ollos ata case o peteiro, sen pechar, se pechamos da igual. Pero agora imos facer as dúas as. Imos facer unha A pequeniña por un lado, cunha curva, unha A pequeniña polo outro. De acordo? E, como vemos que ele era un pingüín un pouco cabezón, para exaxeralo aínda máis, facemos unha curva pequena, así, no seu corpo. De acordo? Sabedes que os pingüíns teñen o bandullo pois doutra cor, e facemos agora pois un círculo para diferenciar a cor do seu corpo e imos facer os pés. Para facer os pés é moi sinxelo porque facemos tres movimentos. Mirade, un, dous, tres picos dun lado, un, dous, tres picos do outro. E velaí temos o noso pingüín. Podemos coloralo un pouco coa cor que teñamos. Nos recomendamos sempre debuxar con materiais ben humildes, materiais que temos na escola, ao alcance de todo o mundo, non hai que ter grandes cousas nin grandes marcas. E con estes materiais coloramos todo o noso pingüín, agás si o peteiro, os ollos, os pés e o bandullo. Imos facer unha curviña aquí para que estea sorrindo, vale, debaixo do peteiro. E velaí temos o noso Panchito, o pingüín viaxeiro. Imos facer unhas liñas aquí para facer o chan. E quero que cada un de vos debuxe agora a Panchito pois onde o poide imaxinar. Era un gran viaxeiro, entón pode estar que sei, pois imaxinádevos, non? Pois nas pirámides e coas palmeiras de Exipto, alá en Boiro, ou que sei, cos rañaceos de Sanxenxo. O importante é que fagades vos unha postal
co Panchito e tamén, por suposto, que as inedes.